Logo do inverno, os viñedos de Rías Baixas comezan a agromar. Isto implica tamén a chegada das primeiras ameazas. Estes días, no sector, prestan especial atención á propagación de esporas de milio no ambiente. Entonces, a partir de aí, pois xa os técnicos e os viticultores temos que estar un pouco atentos para empezar a diseñar a estrategia para ir protexendo en preventivo esta enfermidade, sobre todo. E logo de varios días olleiros, a chuvia volve facer acto de presencia coa previsión de que continúe na vindeira fin de semana, algo que favorecerá a propagación desta enfermidade, así como tamén en menor medida do oidio. Nos viñedos máis adiantados, pois o propio sería tratar xusto antes das chuvias para protexer estes eventos. Ahora, este fin de semana dan chuvia, entonces tan pronto pase este episodio de chuvias, insistimos, donde haxa xa follas estendidas, pois sería o momento de empezar a protexer pois estes brotes, que isto o que vai a suceder é que non vamos a ter infeccións secundarias e vamos a vir xa sans desde un principio. E como vale máis previr que lamentar, recomendan non retrasar moito esta primeira aplicación. Se retrasamos moito esta primeira aplicación, xa vamos a ter máis inóculo dentro do propio viñedo e despois vamos a ter que ir pois con tratamentos pois máis seguidos e incluso pois con materias activas un pouquiño máis específicas para eso. Ahora, o indo preventivo, aínda que trátase con produtos máis suaves que cando tes que ir xa intentando curar pois as primeiras inoculacións que xa tes no teu viñedo, non? Cunha clara conclusión. Hai que cambiar o concepto máis de número de mans a número de materias activas emplegadas e kilos de materia activa emplegadas. Tal como estamos coas ferramentas que estamos tendo de caídas de rexistros de materias activas, as materias activas pois cada vez son menos persistentes, vamos ter que pasar máis veces, pero se o facemos ben, con produtos máis suaves, non? Ao mesmo tempo, nestes momentos, recomendan tamén no chan unha sega da cuberta vexetal para axudarlle á planta que teña unha brotación forte. Tamén estamos no tempo, se non se fixo xa, de arrancar cepas mortas que poden supoñer focos de infección.